Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. 48 horas después de la cita electoral aún estamos digiriendo los resultados, esa mayoría absoluta y ampliada para el Partido Popular de Galicia, esa derrota histórica del Partido Socialista y del Bloque Nacionalista Galego y esa irrupción de una nueva fuerza política, aunque con un líder ya conocido por todos. Socialistas y Bloque Nacionalista Galego inician ahora un proceso de reflexión, aunque no hay todavía dimisiones, mientras que el Partido Popular prepara ya la constitución de esa mayoría parlamentaria y la configuración de un nuevo Ejecutivo. Para hablar de todo ello, hoy hemos invitado al portavoz del Partido Popular de Galicia, don Antonio Rodríguez Miranda. Muy buenas noches, bienvenido. Hola, ¿qué tal? Muy buenas noches. Y como siempre me acompañan en este formato 4 profesionales de los medios de comunicación y el periodismo. Está en primer lugar con nosotros la delegada de la agencia EFE en Galicia, Ana Martínez. ¿Qué tal, Ana? Buenas noches. Hola, bien, buenas noches. En el otro extremo de la mesa, Arturo Maneiro, presidente de la Asociación de Periodistas de Galicia. Buenas noches, Arturo, bienvenido. A su lado, Virgilio Costas, periodista, analista político. Buenas noches, Virgilio, bienvenido. Hola, buenas noches. Y finalmente, una colaboradora ya asidua de este programa, Ana Peón. ¿Qué tal, Ana? Muy buenas noches. Señor Miranda, 41 escaños, 3 escaños más que en el 2009. ¿Esperaban ustedes este resultado, sinceramente? Nos tiñamos gran confianza en Galicia, non? Pero indudablemente, cando inicias unha campaña electoral e te enfrentas ás urnas, o que tratas de facer para un partido que está no goberno é, en primeiro lugar, responder como procede e facer balance do traballo feito durante esa legislatura, que nos considerábamos que era o axeitado, que era o que nos mandara a sociedade galega cando nos otorgou a maioría no ano 2009, pero evidentemente estás pendente de saber e de comprobar a través deses votos si esa forma de gobernar era a que querían os ciudadanos realmente, si entendían as políticas de austeridade, de control do déficit público, que foi o eixe fundamental desta pasada legislatura. Evidentemente, nos tiñamos a convicción de que a ciudadanía si iba a estar con nós, porque o Partido Popular, si en algo se preocupou durante esta legislatura, é non perder en ningún momento o pulso da realidade e o contacto directo ca xente e cos cidadáns. E gracias a eso eu creo que efectivamente se acertou e os resultados evidencian pois que se acertou. ¿Y le ha sorprendido el resultado del resto de los partidos que concurrían? Pois mire, de algúns non me sorprendeu, de algún outro, pois sí, efectivamente foi unha auténtica sorpresa, non? Eu creo que eu resumiría o resultado destas eleccións, sobre todo na área nacionalista e de esquerdas, con unha simple frase, é que Beiras vence a herencia de Beiras, porque realmente, efectivamente, o señor Beiras foi a sorpresa, non el solo, porque Cecais nos estamos esquecendo de que aí era unha coalición electoral, non era Beiras co partido seu novo, sino era unha coalición con Izquierda Unida, e realmente, pois electoralmente sí lle funcionou, a simbiosis que se generou multiplicou o efecto que poderían ter tido seguramente cada un deles por separado. Bueno, un dato muy positivo para el Partido Popular. Permítame que le diga que hay 2 datos a lo mejor que ensombrecen esa buena noticia y esa celebración. El primero, que por una parte obtiene 41 escaños, pero hay una pérdida de unos 100.000 votos, ¿no?, por parte del Partido Popular, y por otra parte ese dato de abstención, que no deja de ser importante, casi un 37% de los gallegos que no se siente representado por ninguno de esos partidos y que no vota. Ben, certo é que falouse moito tamén durante esta campaña do desapego dos cidadáns respecto da actividade política. E, bueno, algúns auguraban un incremento da abstención exponencial. Logo, na práctica non foi así. Pero é un dato importante. Hai un pequeno incremento desa abstención, pero, bueno, aí os analistas seguramente durante estes días nos ilustrarán do por que pudo ser.
Pode haber múltiples factores, mesmo algún deles, alguén apunta que se o feito de dar xa por seguro que iba a haber unha continuidade política, eso non mobilizou a ciudadanía, porque cando realmente a ciudadanía quere un cambio, mobilízase para provocalo, pois non o sei. O que sí é certo é que todos temos que sacar lectura destas eleccións, e nós, desde logo, unha das lecturas que sacamos é que a ciudadanía nos pide que se gobernemos axeitadamente, tendo en conta que esa maioría non é, digamos, un contrato en blanco para facer o que queiramos, sino que nós temos que ter a man tendida para todos esos partidos que están na oposición, que representan unha parte importante dos galegos, e o mismo que así tentamos facelo na anterior, nesta próxima legislatura, pois vamos a facelo do mesmo xeito. Solo esperamos que tamén por parte desos outros partidos se reciba adecuadamente, poidamos entre todos traballar xuntos para provocar que cando volva a haber un proceso electoral esa abstención descenda moitísimo máis e a xente participe aínda máis. Ayer en Madrid la secretaria general del Partido Popular, Dolores de Cospedal, le daba las gracias a Alberto Núñez Feijóo por esa victoria, ¿no? Todo el mundo más o menos le designa como un más que digno sucesor de Mariano Rajoy. Él lo negó de manera absolutamente tajante. Quería invitarle a que escucháramos y recordáramos las palabras de ayer del presidente de la Junta en funciones. Le escuchamos. Es un disparate, ¿no? Supongo, eso es un disparate que, como se puede usted imaginar, no deja de ser más que un chiste. El presidente Rajoy es el presidente Rajoy y el presidente de la Junta es el presidente de una comunidad de las 15 que conforman España más Ceuta y Melilla. Señor Miranda, a pesar de esa negativa absolutamente tajante, porque la calificaba de chiste o de disparate, ¿no? ¿Usted cree que Alberto Núñez Feijóo podría suceder a Mariano Rajoy, no ahora evidentemente, en un futuro, cuando se acabe esta legislatura, que va a comenzar dentro de 2 meses? Mire, eu creo que aquí en Galicia, cando se iniciou esta campaña electoral previa a estas eleccións, nos planteamos unha campaña que estuvo centrado no traballo feito no goberno galego e centrado no noso candidato actual presidente da Xunta, que novamente, porque os galegos quixeron, volva a ser presidente. Durante toda a campaña nos puidemos escoitar como desde os partidos que ata ese momento estaban na oposición e agora siguen na oposición, se nos decía que estas eleccións podían ser unha ratificación de Rajoy ou podían ser mesmo unha moción de censura ao propio Rajoy. Nos en ningún momento quixemos entrar nese tipo de lecturas, porque entendíamos que estábamos traballando cun proxecto para Galicia e que tiñamos a persoa que mellor podía liderar ese proxecto para Galicia. Acaban de pasar unhas eleccións, eu creo que non é serio poder plantearse este tipo de cuestións. Alberto Núñez Feijóo ten un compromiso con Galicia, creo que acaba de demostralo con 4 anos de goberno e agora cos 4 novos que ten por diante, por lo tanto, os seus intereses hoxe están aquí, nin máis nin menos. E, desde logo, desde o Partido Popular, nós estamos moi orgullosos que ao frente do Goberno de España este un presidente galego e un militante do Partido Popular. Por certo, tamén algúns nos decían que íbamos a esconder a Rajoy e que en campaña non iba a estar. E non só estuvo en todas as provincias de Galicia, e non estuvo só Rajoy, estuvo a secretaria xeral Dolores de Cospedal, estuveron diferentes ministros e líderes nacionales. Nós estamos orgullosos nos nosos dirixentes nacionais e do traballo que están a facendo, e desde logo creemos que a Rajoy aínda lle queda moito trayecto, porque aínda ten que facer moito por España. Abrimos, si le parece, unha ronda de preguntas a mis compañeros. Ana, por favor, quieres comenzar tú? Quería saber si logo do resultado deste domingo se sinten máis legitimados para cometer a rebaixa de diputados no Parlamento. Pois mire vostede, nós fixemos ese plantexamento antes desta campaña electoral, porque entendíamos que dentro do marco estatutario que nos permitía ter entre 60 e 80 diputados, cando se fixo esa previsión, facíase para tempos como estes de dificultades importantes e donde xa se tiñan feito grandes axustos nas estruturas administrativas do goberno, reducción do 50% aos altos cargos, reducción 40% ás consellerías, do 90% a estrutura periférica, e podía ser un momento axeitado para tamén facer unha reducción dentro do propio Parlamento, aparte da reducción de costes que xa se tiña afrontado, tanto en salarios de diputados como en costes de funcionamento. A resposta da oposición daquela todos a coñecemos, desde logo as palabras foron de grosso calibre. Por lo tanto, nos entendíamos que o que había que levar esta proposta no noso programa electoral,
levamos esa proposta no noso programa electoral, a ciudadanía deunos a maioría absoluta, polo tanto, eu creo que estamos legitimados para poder executar o noso programa electoral. Arturo, adelante. Si eu quería saber si dentro deste ambiente de 41 escaños, diríamos dunha maioría absoluta bastante holgada, o ambiente que vai haber no Parlamento, se van propiciar pactos, a oposición é partidaria ou é proclive a facer pactos na súa experiencia desta que pasou, como espera que se leve a cabo este ambiente parlamentario? Evidentemente é difícil que eu neste momento poida interpretar a forma de actuar que pode ter a oposición no futuro, non? Un dos motivos que levou ao presidente no seu momento a convocar este proceso electoral agora, non no mes de marzo, un dos motivos, así o explicou o propio presidente, foi precisamente a dificultad política que nos enfrontábamos, donde era prácticamente imposible neste momento que estábamos chegar a ningún tipo de acordo cos partidos da oposición. E, bueno, eu espero que despois de pasar polas urnas todos reflexionemos, nós, como digo, xa o fixemos, falábamos antes do tema desa abstención, e nós, desde logo, queremos que hai que estar ca man tendida, é dicir, nun momento de gran dificultad como está pasando o país, creo que temos que evidenciar ante a ciudadanía que podemos sentarnos todos xuntos para traballar por o país e chegar a acordo. Nos no pasado chegamos a acordos en leyes importantes co Partido Socialista nunhas ocasións, co Bloque Nacionalista Galego noutras ocasións, co cual se evidencia que a pesar de ter unha maioría absoluta se poden aprobar normas importantes para o país contando coa oposición. Desde logo, nos vamos a seguir na mesma línea de traballo, se acaso máis intensificada. Nos esperamos que pola outra parte pois tamén haxa o mismo nivel de receptividade, claro. Danlle medo as ameazas de Beiras no Parlamento? Que ameazas? De que vai a ser o comezo do declive, que non van a deixar tranquilo o goberno, que, en fin, que van a ser unha revolución dentro do Parlamento de Galicia. Bueno, o señor Beiras, en ese caso, a quen non está deixando moi ben é ao resto dos partidos que están na oposición. Creo que eles terían que contestarlle. Nos, desde logo, desde a posición de apoio ao goberno que nos vai a corresponder no Parlamento, vamos a seguir exactamente unha línea coherente, creo que tivemos ata este momento, e nos vamos a falar mesmo tamén co señor Beiras. Eu non creo que o señor Beiras se negue a falar cando se trate de acertar, de buscar a decisión máis acertada para a defensa dos intereses de Galicia, porque se o fai sería desleal co pobo galego. Eu non creo que o señor Beiras vaya a incurrir nesa deslealdade. Virgilio, adelante. Sí, retomando un poco la pregunta de Ana, saber si en la reforma del Parlamento para recomponer el número de diputados, si se va a hacer proporcional o con los criterios que ahora mismo están en vigor y solo reduciendo el número. Y después la segunda pregunta, que es que uno de los principales argumentos que utilizó el presidente Feijóo para adelantar a las elecciones fue que había que afrontar ahora en el otoño los presupuestos y que era mejor que los abordase el nuevo gobierno. Obviamente su gobierno salió respaldado y legitimado por las urnas, con lo cual tiene todo el espacio para hacer los presupuestos. La pregunta es más si hay que esperar muchos recortes o los recortes ya están hechos. Pois mire, en cuanto a reducción, nos o que planteamos é a reducción de número. A partir de aí, no traballo parlamentario, ese é un traballo que se levará a cabo desde o propio grupo parlamentario de como darlle a forma definitiva. É imposible que neste momento lle poida adiantar nada deso, porque ademais non procedería, non? En cuanto aos orzamentos, non lle quepa duda de que inmediatamente o presidente xa o manifestou que o primeiro traballo e o máis urxente, lóxicamente, foi un dos fundamentos tamén do adianto electoral, é que o goberno traiga ese proxecto e que o Parlamento o saque adiante sin ningún tipo de demora, porque non podemos permitirnos traballar cun presupuesto prorrogado durante moitos meses, dada a situación que temos. Bueno, eu creo que a situación económica de Galicia, dada a súa solvencia, está en perfecta evidencia durante a campaña electoral. Creo que se falou dabondo sobre este tema. Polo tanto, xa antes da convocatoria electoral, foi ao Parlamento a aprobación do teito de gasto, porque nós temos unha lei que aprobamos motu propio, nadie non la tuvo que impoñer, e xa é anterior á propia reforma constitucional, donde o Parlamento galego é o que decide o teito de gasto do ano seguinte. Ese traballo xa está feito, simplemente hai que concretalo.
O que sí é certo é que nós non vamos a ter que utilizar moitos fondos para pagar débedas que non temos, nin para pagar intereses de débedas que non temos como si ocurre en outras comunidades autónomas. Por lo tanto, eses fondos que non temos que pagar en intereses, podémoslo seguir destinando á sanidade, aos servizos sociales e á educación, igual que ocurriu durante esta legislatura. E non nos olvidemos que esas tres pés fundamentales do noso estado do benestar levanse en torno ao 76% dos orzamentos. Evidentemente, o resto será o que lle corresponde xestionar ao goberno, pero iso xa ten un destino marcado. Ana, adelante. Sí, buenas noches y enhorabuena por los resultados electorales. En el 2005 el Partido Popular perdió el gobierno de la Xunta. Perdió el gobierno, no perdió las elecciones, pero el pacto de gobierno que se formó impidió que gobernase. En aquel momento Manuel Fraga dio un paso atrás, organizó un proceso de sucesión y 4 años más tarde ese proceso, bueno, demostró que había tenido éxito porque el Partido Popular ganó las elecciones y recuperó el gobierno de la Xunta en el 2009. Sin embargo, en el 2009, cuando el PSOE y el BNG perdieron las elecciones, parece que no llevaron a cabo este proceso de sucesión correctamente. Ahora, 4 años después, cuando han vuelto a perder las elecciones y están inmersos los dos partidos, el PSOE y el BNG, en una profunda crisis, ¿qué recomendación les daría usted? Bueno, a verdade é que eu creo que non sempre tratamos de ser respetuosos cos demais, que as demais forzas políticas e que a súa xestión interna, que non sempre o son con nós, pero evidentemente cada un ten que responder fielmente a súa ética, aos seus principios, non? Pero eu como ciudadano, porque evidentemente, ademais de estar na vida política, somos todos cidadáns, eu o que lle diría é que o Partido Socialista en este momento ten unha gran dificultad a nivel de Galicia e a nivel de España, creo que é evidente. A primeira gran dificultad ten o respeto da sociedade, e que o Partido Socialista creo que aínda non recoñeceu que a situación que estamos a vivir en este país é súa responsabilidade despois de 8 anos de goberno. Por lo tanto, o punto de partida para ser serios e para poder plantear propostas, que esas propostas sean serias e sean escoitadas pola sociedade, hai que recoñecer a responsabilidade na situación do país e a partir de aí podrán empezar a construir un proxecto sólido tanto aquí en Galicia como a nivel nacional. E desde logo o feito de contar cas bases organizativas, e contar significa escoitalas e atendelas, pois evidentemente eu creo que é unha boa posición, porque o Partido Socialista, todos recordamos agora que a efectos da súa candidatura, pois sí, as bases falaron, pero despois a dirección fixo completamente algo diferente ao que decían as bases, na propia designación do candidato. Hai que recordar que o señor Vázquez foi candidato e en Ourense, cando o votaron, quedou de cuarto ou de quinto, non? Evidentemente as bases opinaban dunha maneira e logo actuouse doutra. E cando as bases dun partido opinan, é a forma de representación da sociedade dentro dese propio partido. Por lo tanto, eu creo que a catarsis é boa cando efectivamente as cousas non vai ben. E en cuanto ao Bloque Nacionalista Galego, pois, cando unha casa se vacía porque a xente a abandona e non quere estar nela, algo estará ocorrindo nesa casa que produce desacougo. E, polo tanto, pois terán que ver cual é o problema, porque está claro que a ciudadanía tamén en clave electoral, xa non só en clave interno, pois lle mandou un mensaxe ben definido e terán que atendelo. Como? Pois evidentemente o respeto ás decisións que eles tomen internamente. A nós xa nos chega tomar as nosas propias decisións e eu creo que o Partido Popular hoxe conseguiu un liderado claro, conseguiu un proxecto político para Galicia claro, con un partido firme detrás, un partido único, que é o Partido Popular de Galicia, que ten as súas pezas provinciales, como é lóxico, pero están perfectamente incardinadas entre todas elas, e ese todo único que foi as eleccións, creo que foi unha das bases principales para que a ciudadanía siga confiando en nós. Señor Miranda, comienzan ahora los preparativos para conformar ese gobierno, aún es pronto a lo mejor, pero bueno, el plazo es, entiendo que hasta el 16, creo, 15 de diciembre, ¿no? Efectivamente. De todas maneras, el siguiente hito en el calendario es el 16 de noviembre, que es la fecha de constitución del Parlamento. Los diputados que sean elegidos como conselleiros, que sean llamados a ocupar cargos en el Ejecutivo, deberán todos renunciar a su escaño en el Parlamento, ¿no? Pois mire vostede, hoxe nós vamos a ter unha xunta directiva e evidentemente esa xunta directiva falaremos dos resultados electorales e tamén se tratarán outros aspectos, non? Na legislatura pasada así se fixo.
por unha decisión que se tomou no ámbito do partido, todos os diputados que tiñan responsabilidades no goberno, menos o propio presidente, que é condición sine qua non para poder ser presidente da Xunta, pois evidentemente deixaron o seu escaño. O que ocurrirá en esta ocasión? Pois permítame que sea respetuoso ca decisión que ao respecto tome o partido. En canto os órganos no partido non tomen esa decisión, pois evidentemente eu non son quen para facer un pronunciamento público sobre esa cuestión. Ya me imagino que tampouco me va a decir si le han llamado a usted por teléfono o non. Mire, eu neste momento teño claro que sigue sendo diputado de Galicia porque son membro da Diputación Permanente, que dado a miña posición na lista da provincia de Ourense, pois vou a ser tamén novo diputado electo cando tome posesión do meu escano e ca miña acta correspondente. En este momento o meu pensamento está aí exactamente, ser diputado de Galicia para defender os intereses de Galicia dende a circunscripción de Ourense e, bueno, pois car miñas responsabilidades tamén dentro do Partido Popular de Galicia como portavoz. Ata aí está a miña responsabilidade e a miña preocupación neste momento. A persoa que no seu momento terá que configurar novamente un goberno é o presidente da Xunta. Eu creo que temos que ter o respeto suficiente todos, e nós dentro do partido os primeiros, para que el sexa quen faga cualquier tipo de comentario, apreciación ou anuncio cando proceda sobre este tema. Cuanto menos interfiramos nesa decisión, máis a caída seguramente vai a ser, porque a veces o ruido estorba para poder pensar e tomar decisiones. Pero somos, además de políticos, son ustedes seres humanos a los cuales les gusta más una cosa que la otra. Usted personalmente, ¿dónde se siente más cómodo? ¿En la Cámara o a lo mejor en un Ejecutivo? Eu na Cámara síntome perfectamente cómoda e trato de levar a cabo o meu traballo da mellor forma. Podolle asegurar que, desde logo, ser membro do Parlamento e representar os galegos, poder aprobar as leis que ao final van a influir positivamente nas vidas dos cidadáns de Galicia é unha responsabilidade e é un honor efectivamente moi importante. Eu así o vivo, estou moi cómodo. Moi bien. Arturo. Sí, no, falando dos cambios políticos e de todos os movimentos que hai actualmente, pegando un cambio de tercio, lle preguntaría si no Concello de Allariz cree que en algún momento haberá un cambio político. Pois estou certo de que efectivamente haberá un cambio político. Xa cos resultados destas mismas eleccións, o Bloque Nacionalista Galego xa non tería unha maioría absoluta. Sí, una cosa. Usted es de la provincia de Ourense, donde reside periódicamente Mario Conde. Durante esta campaña, sobre todo en determinados círculos mediáticos, se apuntaba la posibilidad de que fuese una sorpresa en estas elecciones y, sin embargo, se ha llevado un sonoro batacazo. ¿Se esperaba usted estos resultados de señor Mario Conde? Pois mire, sí. Sí, porque, digo con toda sinceridade, porque eu creo que hai determinadas opcións políticas que parten da base sin un sentido concreto, non? Son algunhas opcións políticas que están baseadas única e exclusivamente en certos personalismos que, ademais, os principios que dicen sustentalas logo na práctica, cando examinas, non son certos, non son reales, e a ciudadanía dase perfectamente conta. Polo tanto, eu creo que a ciudadanía entende perfectamente cando un partido chega á política e se esos principios que pretende teóricamente representar primeiro son correctos, son acertados, e a resposta, pois, creo que o señor Mario Conde aquí en Galicia xa se lle deu. Virgilio, sí. Yo no voy tan lejos como Arturo, pero cuando el presidente Feijóo convocó las elecciones no había en el escenario político nacional y tampoco llegó un elemento sobre la mesa que era la deriva independentista que tomó la política catalana, que un poco afectó también al País Vasco, y lo que le quiero preguntar es, primero, si ese debate benefició o perjudicó al PP de Galicia, y porque el gobierno de Feijóo o bien un gobierno con nacionalistas, y segundo, si cree que la deriva, si el PP tiene que tomar más cartas en el asunto, porque la deriva parece que no se va a parar de momento, ¿no? Y parece que más sigue con su apuesta, y cómo se puede resolver eso. Bueno, eu considero que o que pasou en Cataluña desde o punto de vista desta deriva nacionalista
pouco pode influir en Galicia se acaso de xeito accesorio. Para remarcar que para ter maior cotas de autonomía non é necesario unha deriva nacionalista, e creo que Galicia demostrouno perfectamente, non? Hoxe Cecais, a comunidade máis autónoma de España é precisamente Galicia, porque ten as súas contas máis saneadas e, polo tanto, nós somos donos dos nosos propios recursos e podemos destinalos ao que millor beneficia e máis interesos galegos. Outros, que están nesa deriva nacionalista, non son quen de xenerar os seus propios recursos, teñen que pedirlle recursos ao Estado e, a partir de aí, ante a posible debilidade do Estado, porque efectivamente España hoxe non pasa por un bon momento, tratan de sacar réditos políticos. Non sei se enmascarando a súa neglixencia desde o punto de vista da xestión ou a incapacidade para resolver problemas de economía interna, envólveno nese celofán de unha loita por a independencia. Eu creo que sí, é máis unha técnica de despiste. E Cecais, en segundo lugar, incluso non sei se o señor Mas en algún momento o comentaba, non? Todos recordamos como históricamente a independencia das colonias españoles prodúcese en momentos de debilidade do Estado español. Eu creo que o señor Mais, aínda que non debe ser, non sei se moi amante da historia de España, pero desde logo creo que sí tirou da historia de España para ver que si o goberno de España pasa por momentos complicados por a situación económica general do país, pois era bon momento para tentar este tipo de aventuras. Eu creo que pode ser a combinación destas dúas cuestións, pero que sí é certo é que non está actuando con lealdade un presidente de unha comunidade autónoma que, ademais, por mandato constitucional, é o representante ordinario do Estado na súa comunidade autónoma, e con ese tipo de comportamentos non está actuando con lealdade a esa Constitución que é a base fundamental e que nos los demos todos por consenso. A Constitución neste país non foi imposta, foi o gran éxito da transición española. Non se debería atentar contra ela deste xeito. Pero vostede é partidario de devolver competencias, como hai algunha voz no PP que pide que se devolvan competencias e autonomías ao Estado, ou cree que tamén que as competencias se pode xestionar mellor, tal como está agora, digo, no caso Galicia? O que eu creo é o que nos recollíamos no noso programa electoral, que está aí exposto públicamente, que é que o noso Estatuto de Autonomía ten aínda recorrido, que hai competencias que nós aínda podemos asumir e que reclamamos, e que hai un acordo parlamentario unánime con esa lista de competencias que Galicia quere asumir, e que nós mesmo estamos dispostos a falar do cambio estatutario, pero evidentemente se hai un clima de consenso para falar deste tema. O que non estamos dispostos é a enredar con ese tema cando hai cuestións fundamentales como a crise económica, como a situación de desemprego que atender para estar enredando en este tipo de debates que non leven a ningún lado. Ana, adelante. Que lle parece que o candidato do BNG, Francisco Jorquera, diga que os mellores resultados de Beiras coincide cos mellores resultados de PP e que si Feijóo sigue por esa fragmentación de partidos que houve na oposición? Bueno, eu creo que desde o Bloque Nacionalista Galego efectivamente se lle dá gran trascendencia ou máis capacidade que que pode ter o señor Feijóo como presidente da Xunta ou como presidente do Partido Popular. É certo que o señor Feijóo, cando convoca as eleccións, que é a competencia que ten ele exclusivamente como presidente, pois tamén determinou o candidato do Partido Socialista, non? Eso sabémoslo todos, porque evidentemente o señor Vázquez escudouse en eso para ser candidato e non ser sometido a unhas primarias, non? Pero, bueno, eu sinceramente non entendo ese postulado do Bloque Nacionalista Galego, non? Porque se o problema da división no nacionalismo é porque houve un colectivo de persoas que estaban integrados en ese partido aquí o abandonaron porque será que non se sentían cómodos, non sei como eso pode ter a responsabilidade do Partido Popular e o presidente do Partido Popular. Se o Bloque Nacionalista Galego tuvo que enfrentarse nas eleccións a un dos máximos referentes en Galicia, que era do Bloque Nacionalista Galego, como é o señor Beiras, e resulta que o señor Beiras, que levou a maiores cotas ao Bloque Nacionalista Galego, na historia de Galicia, deixa o Bloque, preséntase como candidato e volve vencer ao propio Bloque Nacionalista Galego, digamos, non sei se da súa creación, pero tuvo moito que decir, pois terán que mirar para dentro e terán que ver cual é o problema, pero eu creo que votando a culpa ao Partido Popular non va a resolver os seus problemas. Ahora ben,
desde o punto de vista do Partido Popular e de interés político, que sigan pensando así moito tempo, porque evidentemente a nos vai nos ir moi ben. Es casi un oráculo, ¿no? Señor Miranda, muchísimas gracias. Gracias por haber aceptado la invitación de Galicia Opina. Le deseo pues lo mejor, sea donde sea, ya sea en la Cámara Autonómica o sea en otras responsabilidades, y seguro que vendrá por aquí a hacernos una visita. Moitísimas gracias a vostede e, bueno, esperemos desde logo como partido que temos a responsabilidade novamente durante estes 4 anos de estar á altura das expectativas que os galegos puxeron en nós. Desde logo, por responsabilidade, por esforzo, por traballo e dedicación do partido non vai a ser, e desde logo tampouco do noso presidente non me cabe ninguna duda. Muy bien, muchísimas gracias y muy buenas noches. Boa noite. No se vayan ustedes porque hacemos una pequeña pausa de 2 minutos y volvemos inmediatamente con el análisis del resto de la actualidad. Hasta ahora.